A directora xeral de Comercio e Consumo Sol Vázquez mantivos en Santiago de Compostela un encontro con representantes dos concellos galegos, con mercados ou prazas de abastos da Federación Galega de Comercio e de asociacións e federacións de praceiros e praceiras de Galicia para comezar a preparar a campaña Quere o teu mercado 2018, que vai solema a preto do teu corazón, se vai celebrar entre o 14 e o 27 de maio. Tal e como explicou a directora Seral durante estes días, os mercados van a organizar diferentes actividades para visualizar estes espazos, promovelos e activalos, incentivando á vez a creación de novos negocios para a revitalización do sector do comercio. En concreto, o Día do Mercado celebrarase o domingo 27 de maio con actividades en todos os mercados que se sumen a esta iniciativa. Quere o teu mercado é o lema en galego da campaña internacional dos mercados con orixe no Reino Unido e que promove en todo o mundo a World Union of World Sale Markets, que este ano contará coa participación de 3.000 mercados de 18 países. Sol Vázquez animou a todos os asistentes a sumarse a esta campaña que o ano pasado contou coa participación de 95 mercados galegos e máis de 3.000 praceiros e praceiras e que busca dinamizar estes espazos achegándose á cidadanía para potenciar a compra do produto local local, ademais de poñer en valor o bo facer dos nosos profesionais